convídote a escoitar un novo espazo de Canda Helena. Seguimos aprendendo, escoitando, tendo referentes de persoas que contribuíron ao Lugo que hoxe coñecemos, pero que siguen traballando e aportando para facer un Lugo mellor. Hoxe acompáñanos unha persoa que coñece Lugo como poucos, que medrou nos barrios, traballando coa xente, escoitando e preto dos lucenses. Damoslle a benvida a Pico. Benvido, Pico. Que tal? Buenas tardes. Gracias por vir. Moi ben. Se digo Florencio, moitos non te coñecen, pero se digo Pico, seguro que sí. Sí, outros chamanme Picos tamén. Con pero, ese. Bueno, con ese eu sempre digo que Picos era meu pai, porque gustaballe que lle chamaran Picos. Ah, moi ben. Pero ti naciche en Cospeito. Sí, nacín en Cospeito, na parroquia de Pino. E despois, bueno, xa de moi joven, pois viñen para Lugo, meu pai quixose vir vivir para Lugo, e viñen vivir aquí ao camiño de Pipín. Cantos anos tiñas cando viñeche para Lugo? Pois 9 anos, máis ou menos, tampouco xa non me acordo moito, pero 9 anos, sí. E aquí fixeche o teu proxecto de vida? Sí, aquí, bueno, iba a clases, despois nas vacacións empecé a traballar nunha tienda que había ao lado de ultramarinos, e, bueno, foronse quedando comigo, casi me gustaba tanto traballar como estudiar, e así foi. Despois esa mesma tienda que estaba frente a Frisa, daquela ainda funcionaba a Frisa, o matadero de Frisa, e abriu outra tienda daquela José Aviador, o Salvador de Madariaga, e xa fun para ali de medio encargado, eso que era un chaval, fomos a jefa e eu para ali. Bueno, o trato ca xente seguro seguro que foi... bocadillos para os estudiantes do instituto, que era no que iba enfocado esa tienda. O trato ca xente foi un gran aprendizaxe, pero dese trato ca xente deche os altos números, fuches un traballador de banca. Sí, bueno, antes deso cambiei de traballo, fui a un almacén de frutas, despois, claro, era moi pesado, eu era un chaval moi novo, e tuve que ir facer pasteles incluso para non coller pesos unha temporada, e despois volvín ao mesmo almacén de frutas, e xa me quitaron eles o carné de conducir, e quedei malí hasta que fun a Mili. Tamén me tocou cerca, Melilla. E, bueno, pero a pesar de ser lesos, pois estuve ben. Fixen de todo, eu non son dos que digo que non se fixaron guardias, eu fixen guardias, barrín, tamén saquei o carné de conducir de primeira, bueno, de todo, fui machaca asistente. Bueno, fixen de todo ali, pero a verdade é que moi ben. E rematou a Mili e volviche. Rematei a Mili, quería, como desde aí pouco permiso tudo, pois quería pasarme unhas vacacións, porque a verdade, como sempre traballei, que eu sempre quixen ganar para min, non pedirlle nada a meus pais, pero, bueno, ainda me sobraran cartos dos que gastei na Mila, quería pasar unhas vacacións, pero aos 10-15 días xa eu estaba moi ben relacionado coa fruta, cos almacenistas, e xa me viñeron a buscar. Entonces habíase montado unha empresa que era da Caixa de Aforros de Galicia naquele momento, en Altamira, e, bueno, dixeronme se quería ir para ali, bueno, xa tuve ali unha reunión, tuve que pedir un coche prestado que me exigían para ir ali, e ali me quedei 5 anos, ali estuve inaugurando aquilo con don Francisco Franco. Así que isto foi no ano 75. Dícelo así e repásalo en 10 minutos, pero é unha historia de vida. Bueno, a verdade é que moi ben, bueno, traballar moito, pero ben, incluso ali, pois, bueno, non o debo dicir eu, pero, bueno, estaba ben visto logo. Suele dicir, estando ali,
Daquela, os empleados de banca pois, solían levar representacións ás tardes ou contabilidades, e nós tamén tiñamos un que estaba en Ourense, e un día chamoume por teléfono e dixo: o banco que estou eu vai abrir en Lugo, se te interesa ir? E dixen, bueno, nunca me pasou pola idea de ir para un banco, pero si... bueno, entonces dixo, dame os teus datos. Dinlle os datos e así foi. Foronme chamando de cada 2 ou 3 meses para diferentes entrevistas, exámenes. E un día chamaronme e dixeronme, había 2 plazas, un eres ti. Bueno, pois aí estamos. Que todo hai que dicilo, nese momento fui perdendo cartos, O que pasa é que entrar no banco daquela era un prestigio. Tamén daba un prestixio, non? Daba un Meu prestixio. pai enterouse ao cabo dun mes ou así, que lle dixeron como se nota onde hai cartos que tes un fillo no banco. Bueno, non sei se tiña algo que ver, pero seguramente, bueno, pues a túa capacidade de traballo e eses ascensos que vas explicando con moita naturalidade, detrás teñen moito sacrificio, e creo que é moi importante que as xeracións máis novas coñezan os proxectos de vida de persoas como a ti. Pero agora xa estás xubilado. Sí. A que dedicas o teu tempo? Bueno, a mí sempre me gustou e gustaríame moito tocar ben o acordeón. Empecé, pero amontonábanse máis teclas. Entonces tamén tiña outras cousas que facer, non podía ir a clases todos os días. E, bueno, funo deixando, e eso se non se fai todos os días, pois eso si, acordeos teño 4 e tocos por fora, pero, bueno. E despois, pois, bueno, gustame, colecciono bolígrafos, radios antiguas, pequenas chapuzas na casa, me gusta facer, e, bueno, dar un paseo como está o barrio e a ciudade, as cousas que están ben feitas e as que están mal tamén, todo hai que dicilo. Que botas de menos do Lugo da túa xuventude? Da miña xuventude, a verdade é que, como sempre me gustou o traballo, e o traballo tuve, pois non é que bote moitas cousas de menos, o que si era outra forma que quizás agora a xente, pois, non... Agora todos queren, xa non se expoñen moito a negocios, toda a xente, pois, quere ter un sueldo fijo e non expoñer nada. Entón, eu penso que os oficios tampouco, a verdade, se aprenden, pois non se ejercen despois, porque, bueno, todos queremos ser funcionarios ou algo así. Entón, esa é unha das cousas que eu boto de menos, porque antes a xente, eu penso que era máis emprendedora. Sí, é certo, sí. Botas en menos, comparto ese fomento da cultura emprendedora. Exactamente. Que, ao final, os barrios tamén nos fan os negocios é o que dá vida. Sí. A verdade é que a min gustaríame facer máis cousas das que fago, pero, bueno, por uns motivos ou por outros, pois, non se fan, están aí, pendientes aínda, que aínda hai moito que facer. Ti vives agora na Piringalla. Sí. Que nos contas do teu barrio? O noso barrio... O da zona norte, en xeral? Sí, é unha... Vamos a ver, a zona norte é unha ubicación de Lugo das mellores que teñen un privilexio de estar moi ben ubicadas con referente aos centros comerciales, ao hospital, ao ULA, a salida a Coruña, aos polígonos industriales. É unha das zonas, diría eu, de Lugo das que máis situada está para esas cousas, que é unha cousa boa. Por outro lado, estánse facendo novas edificacións, que iso tamén vale moito, que sea un barrio novo, e, bueno, pero hai moitas cousas que facer aínda que mellorar, non? Dinos algunha. Mira, unha das cousas xa non só na Piringalla, en todo o Lugo, a min gustame que se fagan as cousas, pero despois hai que ter un mantenimiento. Si se pon unha baldosa, pero se aos 15 días esa baldosa está levantada, pois hai que tratar de arreglala, non que siga rota. Quen dice eso, pois limpiezas de sumideiros, limpieza en general de todas as cousas. Pero, bueno, eu diría que
máis que nada o mantenimento das cousas que xa hai feitas, polo menos non deixalas deteriorar, como son os bancos tamén, porque claro, põense un banco, pero ese banco se non se barniza ou non se pinta, pois ao cabo de unha temporada termina podríndose, non? Entón, bueno, esa é unha das cousas que eu noto moito de falta, principalmente no barrio, pero en general en todo o Lugo, non? Si, despois da túa experiencia de vida, que, como dixen, resumiche con moita naturalidade e moi breve, pero que hai moito aprendizaxe, agora, pois, a xente nova, non? Que busca tamén referentes, busca consellos. Si tiveras que darlle un consello precisamente a unha persoa que estuvera dudando en montar un negocio, en emprender un oficio, que consello lle darías? E o meu consello hoxe sería que aprendera un oficio, porque a verdade é que non hai xente que son os máis demandados, fontaneros, carpinteiros, todas electricistas, todo, hai falta de toda esa xente. Non sei se é que fan FP e despois non queren traballar, ou non sei, que non o fan, porque prefieren irse a outras ingenierías, bueno, informática, por aí, pero bueno, o seu oficio hoxe sería, desde logo, unha boa rentabilidade para eles, porque é do que se trata tamén, non? E despois, bueno, emprendedores de negocios, que, bueno, tamén non hai montar algunha empresa de moitas cousas que se poden facer. Hoxe, por desgracia, o sea, desgracia non é desgracia, pero, bueno, a informática pois quitou moitos postos de traballo tampouco, pero hai moitas cousas que se poden facer aínda, non? A min sempre me gustou o trato personal, cousa que hoxe faise todo a través de teléfono, a través de internet e outros, pero, bueno, o trato personal está aí e eu penso que é unha das cousas que ainda temos que recuperar, porque deso de falar con unha persona sen conocela, como digo eu, antes facías un trato, dabas a mao, e xa casi non facía falta firma. Hoxe, aínda que había que recollela, claro, pero hoxe eso acabouse. Eu creo que tiña que volver. Certo, a túa xeneración foi, bueno, a que representou pois os valores, o valor da palabra, o valor de cumplir os compromisos adquiridos, o esforzo, o sacrificio, a humildade, porque detrás de todo canto contaxe tamén hai moitísima humildade, que ibas explicando cada ascenso, pois iso, como unha anécdota, e non o era. Detrás, pois eso, había traballo e había, pois, unha persoa moi comprometida. Tamén o eres ca cidade, e constame, porque aínda de xubilado, aínda que non toques o acordeón, participas en moitas cousas que lle devolve á cidade, pois probablemente o que a cidade tamén che ensiñou e as oportunidades que che deu. Para ir rematando, con que palabra definirías Lugo? Mire, eu Lugo definiría coa palabra de que é unha ciudad dentro das de Galicia, non é porque eu sea de Lugo, pero das máis bonitas. Aí temos a muralla, a min é unha das cousas, por exemplo, cando era xoven, que me impresionou muchísimo foi cando tiraron as casas da muralla, todo eso. E, bueno, temos cousas que a min destacaría a muralla, destacaría de cousas que temos, como é o museo, como é Lugo, balneario. Lugo é moi bonito. Lugo... Dícelo nunha palabra e dícelo, bueno, pois con moito sentimento, porque no fondo estes espazos, compartindo así distendidamente unha conversa sincera, busca tamén despertar esa inquietud e reafirmarnos nese orgullo de cidade, non? Nesa parte forte, neses valores que temos como cidade, que a fai, como ben dicías agora o remate, como das máis bonitas de Galicia. A túa historia de vida, o teu compromiso coa cidade, fixo tamén unha cidade mellor. E por iso, neses espazos, nos, ademais de darche as gracias de que nos acompañaras estes minutos,
dámosche tamén as gracias por todo o que aportaches e para nós, con este encontro, reivindicamos a figura, a referencia que é a capacidade de traballo e todo o que fuche acadando durante toda a túa vida e o que vas a seguir aposto incluso a que acabes tocando o acordeón. Ojalá. Eu douche as gracias por o que compartiras con nos este espazo e douche as gracias por todo o traballo que levas feito. Bueno, por moitas gracias por invitarme. Gracias, Pico. Gracias.